puntos importantísimos para os dos equipos, como eran importantes e trascendentes, Gustavo, os que habían disputado en Pasarón no derbi entre o Pontevedra e o Racing de Ferrol. Sí, foi unha auténtica batalla, unha loita que houbo sobre o terreo de xogo e onde saiu moi reforzado o Racing de Ferrol, que a verdade sabía o que se xogaba, a verdade xogábanse os dous moitísimo, pero o Racing saiu consciente de que se cadra era oportunidade decisiva para meterse entre os mellores e a verdade completou un partido extraordinario no aspecto tanto defensivo como ofensivo. Chegoulle con este gol marcado por Joselu, defendeu durante moitos minutos en inferioridade pola expulsión de Álex López, pero eu creo, Mosqui, Rocío, que o Racing fíxose acreedor o triunfo. Pois sí, eu creo que persiguen esa solidez defensiva que ás veces se lles nega, a veces injustamente como o domingo pasado, pero creo que foron superiores, ademais este gol mal anulado. A ver se alguén explica por que se anulou este gol. Por un fora de xogo, trabucase o asistente. Eu creo que se Cousas trabuca, que pasan. Agora estábamos mirando con un compañeiro voso e creo que se equivoca, non aquí, sino que se equivoca despois porque sigue mirando o xogador, non o balón. No, pero esa ergue a bandeira pola xogada anterior, claro. Pero si vedes a xogada, porque eu tamén ao principio pensaba que era así, a xogada a fai por ese motivo, creo. A min dame a sensación, pero é un erro bastante grave. Sí, erro grave e despois creo que afortunadamente non tivo consecuencias no partido. Bueno, quen sabe o final na clasificación, porque agora mesmo o golaveraxe está empatado. Aquí estamos vendo como a mellor oportunidade do Pontevedra na primeira metade foi ese case autogol de Joselu e protestaban todos os xogadores do Racing o colexiado para ver que asubiara aí. E non só iso, senón que aconteceu isto o pouco de sair dos vestiarios, esta xogada con Álex, que xa tiña un cartón amarelo, e o árbitro entende esta xogada como de segundo cartón amarelo. Cartón vermello para Álex López. Eu creo que estivo un pouco, non sei, rigoroso demais. Non sei onde ve aí o motivo para sacar un cartón. Eu creo que non hai nin entrada de Álex. Únicamente que interpretara que Álex pisaba... Non sei, é moi difícil, Ainda así, Mosqui aguantou o Racing, incluso tivo as mellores oportunidades, como esta de David. O que comentabas tú, con esta expulsión, pois podía dar un paso adiante ao Pontevedra e poñer moito máis en problemas ao Racing, pero o Racing, aínda que estuvo un poquinho máis atrás, non pasou apuros e creo que é o xusto vencedor. Estamos vendo esta oportunidade, a verdade é un barullo increíble na área, unha opción na que Rufo tivo que marchar substituído. A ver cales son as consecuencias desta xogada, ese choque con Breiro entre Jon García e Rufo. Non podía contar con Charles neste partido, eu creo que foi a peor consecuencia da suspensión do último partido do Pontevedra, non poder contar neste encontro con Charles, que viña sancionado, e ese centrochut de Álex González é o que rescatamos do Pontevedra nesta segunda metade, que se foi envelenando e a pique se estivo de sorprender a Diego Rivas. Pois ao final, acabamos o resumo con esta oportunidade de Dani Nieto, pero superioridade do Racing de Ferrol, que gañou por 0-1. Por desgracia, pues no estuvimos bien, no fuimos capaces de sobrepasar nuestros adversarios en los unos para uno por fuera, ni los centros, ni la gente que llegaba de segunda línea. Pues la verdad, pues no estuvimos nada bien, ninguno acertado, la verdad. Lo único que puedo decir es que como entrenador me siento... no tengo palabras ni de orgullo de entrenar al grupo que entreno, ni de agradecimiento por el comportamiento que tienen, y que tengo el convencimiento de que si el fútbol es algo justo, que siempre digo que es más justo de lo que parece, este equipo hará algo grande.